Apoiar ao tecido empresarial local, axudar a informar aos establecementos do municipio e crear espazos saudables. Eses foron algúns dos obxectivos cos que naceu este programa. Pollo Confía púxose en marcha a finais do mes de xuño e neste período a iniciativa conseguiu asesorar xa a preto de 100 empresas do municipio. Este programa nace dunha preocupación que tiñamos no Concello de Poio por crear espacios saludables e tamén por apoiar os sectores económicos, pensando sobre todo nas pequenas empresas e nos autónomos que sempre son os que máis dificultades teñen. Tamén desde a Concellería de Turismo, centrándonos moito no sector hoteleiro, xa ás portas da temporada alta, tendo moi en conta esa necesidade que había de crear entornos seguros e de trasladar esa imaxe de confianza aos turistas e aos potenciais visitantes. Intentamos de parte de todo o equipo, eles incluídos dende logo, facer realmente esa unión, esa coherencia, intentar darlle á cidadanía, aquelas persoas obviamente que teñen negocios, pero tamén trasladando a toda a cidadanía esa seguridade e cercanía, con linguaxe tranquila e con linguaxe clara. Ademais de asesorar as empresas e informar dos protocolos sanitarios que ían marcando as diferentes administracións, o Concello decidiu crear tamén este selo. O obxectivo do mesmo é crear espazos saudables. Polo de agora, 70 establecementos do municipio contan xa con este distintivo. O selo intenta tamén poñer en valor o noso comercio, potenciar o consumo no propio Concello, poñer en valor o comercio local, establecer unha certa relación entre a veciñanza e o comercio de proximidade, tamén unha campaña de publicidade asociada a este proxecto. Entón, a idea é de que sea un programa moi amplio que tamén foi mutando en función das necesidades que nos iban plantexando e nos fomos adaptando a esas preocupacións, a esa realidade que iba surxindo coa posta en práctica da apertura dos negocios e demais. A campaña foi ben recibida entre os comerciantes do municipio dende o primeiro momento, xa que para moitos esta ferramenta serviu para crear estrategias empresariais comúns. Más que nos expliquen y nos digan, a mí lo que más me gusta del proyecto es poder interactuar con otros negocios de la zona, pues por ejemplo Marisé, que nos conocemos de toda la vida, pues la otra chica que también conozco su negocio, y poder compartir inquietudes y saber su punto de vista, cómo están haciendo ellos, y no sentirte tú solito, que estás tú batiendo contra todo tú solo, ver cómo están aplicando ellos las normas y demás. Tras o éxito destes primeiros meses, o programa Pollo Confía continuará impulsando iniciativas entre os comerciantes do municipio. De feito, estáse a traballar no desenvolvemento dun selo para as redes sociais e espazos web dos negocios. Ademais, o Concello impulsará tamén un mapa Confía, onde a veciñanza poderá coñecer máis en profundidade os diferentes establecementos. Todos os negocios que queiran formar parte deste programa poden facelo a través do teléfono 625 12 0475 ou ben no correo electrónico polloconfía@gmail.com.